Seguimos tempo de tertulia, hoxe na compañía dos xornalistas Pepe Castro, Arturo Maneiro, incorpórase á mesa Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Hola, moi ben. Benvido un día máis. Gracias. Os tres de gravata, si me gusta, os tres moi elegantes. E nada, imos falar da Operación Pokémon, na que tamén hai xente elegante, que logo tiña forma de actuar que non era tanto, non? Como imos comentar. Bueno, hai hoxe varias novidades, a detención do xefe da Policía Local de Ourense, a decisión do alcalde de seguir a fronte da alcaldía da cidade. A partir de agora goberna en minoría, o BNG deixa o goberno, din que non pode compartilo cunha persoa que ten unha imputación tan grave. Bueno, pregunto vos unha primeira, antes de entrar noutras cuestións, unha primeira valoración pois do que está a pasar coa non dimisión de Francisco Rodríguez. A ver, quen empeza? Onte dicía Luís xa algo, non? Que debían dimitir e terían que acabar por dimitir. Antes Arturo e Pepe. No, eu creo que o alcalde de Ourense ten a obriga de responder á chamada que lle fai o partido que o puxo nas listas e que puxo en funcionamento toda a maquinaria electoral para que el pudese sacar un resultado electoral que lle permitise ser alcalde. Por lo tanto, me parece que unha falta de lealdade aquela organización política que o puxo como alcalde. Por lo tanto, se esa mesma organización lle pide que lle está facendo un prexuicio, o lóxico é el, se fose unha persoa sensata, que deixara o cargo, dicindo, como dixo, que era absolutamente inocente e tal, pero que lle pide a organización que deixe o cargo, e me parece que é absurdo empecinarse en mantelo, porque non o vai a poder aguantar moito tempo, por moito que queira. E logo provoca unha situación curiosa en Ourense. Quen vai gobernar? Si se retira o bloque, o PSOE solo non vai a poder facer nada, porque o que ten máis votos, creo recordar que é o Partido Popular en Ourense. Por lo tanto, estaríamos nunha situación realmente sorprendente, que iría contra o sentido democrático, contra todo, que estivese gobernando sin apoio ningún o partido que non é o mayoritario, non? A ver, sentou moitas incertezas, non? Eu creo que humanamente é moi comprensible a actitude do alcalde de Ourense, incluso que se resista a dimitir, non? Desde o punto de vista humano, pois bueno, hai que entendelo, sobre todo tendo en conta que el leva de aval a súa inocencia, da que presumimos todos, decimos o mismo que dixemos antes, non? Pero a política ten outras normas que requieren unha exemplaridade. E así como no caso de Gacio non era presentable, isto era imputado por cohecho e prevaricación e seguir no cargo, no caso del tampouco. E sobre todo a situación del, do alcalde de Ourense, é insostible para el, porque que pinta el sin os apoios da outra forza que o apoiaba ali, sin os apoios do seu partido, que non sei se o expulsou, pero polo menos suspendeu no de militancia, non? É insostible para a cidade de Ourense. Como ben apuntabas, Arturo, quen goberna ali agora? Non é como pode gobernar el unha cidade, a terceira cidade de Galicia, unha minoría de 11 concelleiros. O sea, a situación é insostible. Entón, terá que acabar índose, eralle mellor irse pola porta grande, aunque sea a porta grande dunha imputación, neste caso. A diferencia que existe, Gacio maiorías absolutas constantemente, mantén maiorías absolutas, gran respaldo social, é alcalde con todas as de la lei, e o de Ourense é alcalde porque lle vota outra forza, non porque teña o respaldo do pueblo de Ourense. Esa situación na que eu sempre insisto en que as minorías non deben gobernar. A norma elemental é marchar sempre 5 minutos antes de que te voten, non? Entón, vaite. Luís. O que pasa é que eu en parte estou de acordo con vos en que ao final vai a ter que dimitir ou vano a votar, porque non ten esa maioría que se require para poder gobernar. Pero por outra parte, tamén as cousas hai nas que facer, digamos, con unha certa elegancia. El di que é inocente, e hai no que creer, eu polo menos teño que creer, hasta que se demostre que é culpable e inocente, por moitas acusacións que haxa contra el. E despois, por outra parte, claro, el, desde o propio partido, é certo o que decía en parte, desde o meu punto de vista, Arturo, o partido opón, pero o que os elixen son os cidadáns. Entonces, pero coa maquinaria do partido. Sí, pero el non é un voto persoal, No, pero... Así como un Gacio sí podría ser persoal,
Sí, con máis, digamos, legitimidade porque ten a maioría, pero el tamén pero el vótano e iso xa incluso houve sentencias que o cargo é teu, non é do partido e entonces nese aspecto el pode seguir. E despois, por outra parte, o PSOE eu creo que actuou mal, porque onte xa pola noite dicían está expulsado ou está suspendido de militancia. Oiga, eso non se pode facer así. Habrá que escoitalo primeiro, habrá que facer un expediente, habrá que facer uns trámites. Entonces, eu creo que eso tamén non é un bon comportamento de cara a él. Pero estamos nun momento de campaña electoral, pre-campaña electoral. Eso habría que deixalo aparte. No, pero eso habría que deixalo aparte. É o aparte. elemento fundamental. Neste momento é difícil, non? É o elemento fundamental porque o partido político que o sustenta necesita ter claro o tema. Arturo, as garantías teñen que ser sempre as mismas. Outra cousa é que el se fora. No caso de claro, que el diga, eu voume, como fixo Gacio. Gacio foise. Tería moitísimas presións de... Creo que fai ben. Claro. E, bueno, non sei se el vai seguir na corporación, Gacio, sin cargos, sin responsabilidades, que eu por unha parte tamén o entendo, porque ti se estás dicindo que eres inocente, bueno, apartaste de gobernar e esperas, non sei o que fará Gacio dentro dunhos meses, porque tamén xa se sabía que quería marcharse e que xa tiña máis ou menos o sustituto, que é unha persona o que casi levaba o Concello hasta hai pouco, que o Ovidio Rodeiro, que levaba casi el, hasta que pasou a Xunta de Director Xeral de Xuventude. Entonces, e despois, por outra parte, claro, eu creo o alcalde de Ourense, que ainda é alcalde, sométese á vontade da organización local, que é no elixe, e despois dos afiliados. Eu creo que a pesar de todo, vai ter que deixalo, non? E vai ter que deixalo, e despois, sí, se crea aí un grave problema de gobernabilidade no Concello, unha inestabilidade grande. Veixo esta situación, o partido mo pide, eu creo que non teño que meter nun brete, polo tanto... Eu creo que onte, polo que trascendeu, el creo que estaba disposto casi a irse, pero dá a sensación de que se portaron mal con el. Bueno, que bueno, como... E además é que hai outros casos... Canto antes. Claro, e é o que di en Ourense, oiga, hai outros casos no partido que foron imputados e siguen aí. Sí. O mellor non é coa súa gravedade, ni foron detidos, ni teñen unha fianza. O mellor esa é a diferenza, non? Esa é a diferenza, pero foron imputados, e o Partido Socialista sempre di que a persona imputada ten que dimitir. Bueno, eso non se cumple tampouco. Pero creo que o tempo preelectoral creo que é o maior condicionante neste caso, porque evidentemente estás en campaña. Pachi Vázquez non é unha persoa que teña o liderazgo do partido, non é unha persoa que este apoiado exactamente por todos, xa lle costou moito facer as listas electorais. Isto lle cruje. O feito que se revele lle fai aínda máis daño, porque aínda insistir máis en que non ten o control do partido nin ten liderato, polo tanto está resistíndose, e se levanta as bases como quere de Ourense para que o apoyen en contra do que di a dirección do partido, aínda é outra manifestación máis, quer dicir que isto está socavando a autoridade de Pachi Vázquez, que estarán desexando acabar con isto inmediatamente. Ten a pinta de ser unha rebelión en toda regla, vamos, en contra das directrices dunha organización que, en definitiva, toda a persoa que está nunha organización débese, en parte, cede parte da súa liberdade á organización, a que sirve e da que se sirve ao mesmo tempo, non? Entonces, oye, ti xa non eres o ciudadano Francisco Rodríguez a título individual quen de tomar unha decisión, senón que te debes a unha organización pola que te presentaches, aínda que no caso de Boqueixón o alcalde teña, digamos, un predicamento especial e fora capaz de gañar ao marxen das siglas partidarias, pero no caso de Ourense non, porque non tuvo maioría, non? Entón, debe estar esa organización. Nunca lle debe xogar un pulso. Nunca debes desacreditar a esa organización. En este momento eu coincido con vos, coincido contigo, Arturo, que yo está poñendo moi difícil a Pachi Vázquez. No momento en que o Bloque di que ou se retira ou se van, el xa tiña que ter tomado esa decisión, porque creo recordar que na primeira roda de prensa que fixo o alcalde dixo que a súa atitude iba a depender do que fixeran un pouco os seus compañeiros coaligados. Iba a ver que pasaba mañá, el deu a entender un pouco de como iba a quedar ese tema. Por eso eu creo que había
que el planteaba algún tipo de solución ou de transición, de buscar unha salida, digamos, digna, non? Pero que ao mellor tampouco coas prisas electorais, ao mellor tamén o empuxaron e xa terminou sendo, e Rubalcaba pola mañá dice, aquí hoxe vamos a ter noticias, hoxe vais a resolver, e Pachi o mismo, e ao mellor sin contar con el, ao mellor tiñan que falar con el e sentarse e decir, a ver como solucionamos este problema, porque é un problema para o partido, claro, para él e para a cidade, non? E para a cidade sí, sobre sí, todo. sí. Entón, Bueno, a como cidade solucionamos? podría Bueno, seguir pues, gobernándose sin él perfectamente, pero o él conflicto... sabe que non pode gobernar. Por eso, pero o conflicto é o pode. que é malo. Esta situación de enfrentamento, eso é o que é malo, porque ademais dá unha mala sensación das institucións, dos políticos e de todo, nun entorno no que xa se dubida de todo. Se de verdade é inocente, pois un tamén se defende. Claro, Eu creo que pasas por encima de todo. Si ti eres inocente e te acusan de algo e te levan e te meten 40 ou 50 horas cos problemas que tivo e non o levaron esposado porque tuveron esa deferencia hacia él. Pero tiveron que chamar ao médico porque tivo problemas de saúde. Si eres inocente de verdade, que habrá o que ver, de momento non se pero pode decir culpable. Pero iso é a nivel persoal. E se encima do persoal, partido che queren dar unha patada rapidamente porque molestas, home, non ten sentido tampouco, tamén deberían facer as cousas de outro xeito. Se o partido non che quere, os coaligados non che queren, cal é a saída? Si que non ten saída. terás que irte, pero decir, bueno, pois poñer o a ver, cinturón de seguridade, a ver, vamos a ver como facemos a transición e que eu salgo aquí, pois, pensando, dando por feito que desde este momento que é inocente. Isto me sirve a min para volver a teima miña de que non deben gobernar as minorías. Pero antes de falar disso, sí, Pepe. No, iba a decir que deste caso, do caso Pokémon, chama a atención a ramificación que pode ter despois da declaración de Liñares, non? Do exconcelleiro de Lugo. Ese sí que falou, non sabemos se falaron con Rodríguez, pero él sí que falou ante a Suíza, non? Falou de moitos empresarios e dos regalos que lle facían para conseguir adxudicacións de obras e de servizos, e dixo algunha cousa curiosa, non? Que dase algún titular gracioso, non sabía o que costaba o Vega Sicilia. Eu tampouco sabía, pero xa me aclararon por aquí na mesa antes de empezar o programa, e non é pouco, Como ibas a sabelo se nunca pago? Sempre yo regalaron. Nunca pagou. Bueno, ese sí que, dicíamos, cantou é para quedar un pouco boquiaberto, non? Como cidadáns quedamos abrallados, non? Quedamos abrallados con todo, xa non polo que dixo este home, sino polas ramificacións que se intuye que hai en todo este caso, non? E sobre todo despois da declaración dele. Hasta o responsable da policía local, que xa haberá que explicar como estaba implicado neste tema. Esa propia empresa Vences tiña un departamento dedicado a organizar todos os sobornos, a ver, un departamento aparte, cunha estructura e cunha contabilidade e todo así, como se fose un departamento máis da empresa, cosa isto 10%, polo que se vai sabendo, que supoño que se sabrán máis cousas. Mercadotecnia especial, mercadotecnia incentivada, se lle podía chamar. A xente que nos está vendo agora pode explicarse con toda razón, pode explicarse, non, seguramente está nesa tesis xa da desafección hacia os políticos, non? En que maus estamos? Porque é todo unha corruptela, vamos, este señor de Lugo, este concelleiro, bueno, hai moita xente honrada na política, hai que decirlo, non? Pero este señor de Lugo implica a 50 empresarios. A min dixéronme que había casi 3.000 minutos de grabacións en este caso, que implica que ten que haber moitísima máis xente implicada. De pronto imagínate, os gravados, os amigos dos gravados, aí todo pode ser, podes ter 50.000 persoas implicadas e a ver como aclaran ese panorama, non? O malo é que estemos algúns que non estemos implicados no proceso, porque podería, por calquera cousa, calquera chamada telefónica ou relación, podían implicarte no mesmo proceso. Eu creo que, a ver, supoño que aínda se sabrán moitas máis cousas, pero este caso que leva moito tempo investigándose, xa desde que saltou a Carioca, que xa tamén había esta ramificación,
eu supoño que o grueso, o gordo xa está aí, o sea, porque xa cando a Suiza o tuvo todo, digamos, organizado, toda a operación esta, pois foi cando decidiu dar o paso de ter axentos máis, o mellor sale algún, pero probablemente, penso eu, que o mellor non moitos máis, non? Home, aquí descubriuselles eso, ou foiselles nos rexistros, se lles encontrou documentación, pero claro, o que as conversas telefónicas, pois xa as terán escoitadas 50 veces para saber quenes realmente estaban, e ao mellor outros, pois que tes conversas e tes tal, e non por eso tes que estar implicado en nada, ou non é delito, non? Ao mellor hai outras cuestións que non son delitivas. Hai un titular de prensa que decía Susana, moderadora, antes, en relación coa Vega Sicilia, hai outro titular de prensa do responsable de Vendex, en Galicia, que a señoría, como cree que se consiguen as adjudicaciones? O cual é ese aínda máis escandaloso, é dramático, que o do viño. É que é un auténtico escándalo, non? Se esta é a forma normal de proceder... Si recordades, vos hai anos en Cataluña se falaba do 4%, e no propio Parlamento... E no propio Parlamento se dicía, o problema seu é o do 4%, era o mesmo, aquí era o 10%, o 4 foi algunha época en Galicia. Unha época en Galicia, o sea que estaba casi xa admitido... E, bueno, afortunadamente, pois eu creo que tamén a sociedade isto está cambiando nestas cousas, e a xusticia está traballando mellor, e os corpos de policía están traballando mellor, e tamén hai máis conciencia. E agora que, además, claro, naquelas épocas, pois hasta o mellor, hasta, bueno, en épocas de bonanza, todo... Pero hai moita máis... Pero agora, claro, estas cousas... Hai moita máis corrupción, porque hoxe comentábamos antes de entrar en directo o cumpleanos de Adolfo Suárez, non? Que inxenuos e felices éramos naquela época da transición. E daquela non había este tipo de corrupcións e corruptelas. Os políticos tiñan outro perfil, tiñan outro nivel, tiñan outra capacidade e tiñan outra maestría a hora de gobernar os asuntos públicos. Pero as empresas sempre tiveron a capacidade ou a necesidade de incentivar a súa presencia ou a elección delas para adxudicacións de contratos. Hai que ter en conta que as adxudicacións entran moitos criterios a ter en conta nunha adxudicación, non é só se é menor o precio, se as condicións, hai moitísimos elementos a hora de decidir nunha mesa quen é a persoa que se leva, e, bueno, pois aí está o que consigue incentivar máis, ou ter máis amistad, ou buscar... É un problema, é un problema. O problema, pero tampouco carguemos todas as culpas nos políticos solo, porque eu creo que a corrupción está instalada na sociedade. De feito, se repasamos o fraude fiscal e a economía sumerxida, mergullada, aí son centos de miles de millóns. Vamos, se aflorara a economía sumerxida, este país era distinto, nin tiña que ir ao rescate, nin tiñamos que andar facendo os sacrificios que estamos facendo, non? O fraude fiscal vese con complacencia por parte de sectores abundantes da sociedade. Hai moita xente que sabe quen defrauda a facenda pública. É xeralmente admitido. Entón, a corrupción está instalada entre todos nós de algún xeito, non? Por acción ou por omisión. No caso de a xente civil, máis por omisión, ve as cousas e cala e transixe, non? Pero isto é unha desgracia para o país tamén. Pois... O problema é que é como o caso do IVA, claro, ti vas a que che fagan un servicio calquera, como ciudadano normal, e o IVA te supón 300 euros máis, e che din que podes leválo sin IVA, home, é unha tentación moi forte. Eso quere decir que algo non está moi ben. Algo non está moi ben feito. Quere dicir que o IVA está moi alto. Cada vez máis. Se existe esa posibilidade moi habitual de que o que che fai o servicio che poida decir pois vai sin IVA, claro, ti como ciudadano dices, non, a meu quero pagar os 300 euros, eu non coñezo a ninguén que teña esa capacidade de decir non, a mí non me perdone vostede o IVA, que eu quero contribuir ao tema do Estado e quero pagar os 300 euros. Vai un pouco contra a naturaleza humana tamén. Veremos se a Operación Pokémon nos trae mañá algunha sorpresa máis, aparte da que nos traía hoxe da detención do xefe da Policía Local de Ourense, estaremos moi atentos. En todo caso, eu quería seguir falando da precampaña, aínda que xa estivemos falando tamén dela, en definitiva. Onte falábamos desa denuncia do PSDG
polo asunto Pemex, os contratos entre Pemex e os estaleiros de Navantia e de Barreras. Había unha denuncia porque entendían os socialistas que a Xunta utilizaba este tema de maneira partidista. Hoxe hai xa resolución da Xunta Electoral e admite esa denuncia. Así que esa información terá que ser retirada da web. En todo caso, isto é un asunto puntual, pero son temas recorrentes sempre nestes tempos, non? Sempre hai algunha denuncia deste tipo, non? É o que toca case, non? É difícil, digo, diferenciar e poñer os límites, está... É complicado, non? Sempre as campañas electorais, os partidos políticos teñen estruturas especiais para ir buscando donde o oponente pode estar cometendo algunha falta ou darlle argumento para ser denunciado, non? Os propios medios públicos tamén son obxecto constante de denuncias diante da Xunta Electoral. En este caso, a min sorpréndeme especialmente que a Xunta Electoral di que non tiña que estar o presidente da Xunta na firma dun contrato entre dúas partes. Dice, cando leva un ano intentando que se faga esa firma e que cheguen a un acordo e que exista carga de traballo para un hosteleiro, resulta que non pode estar presente na firma. Dice, se ele é o promotor, ele é o que estuvo levando adiante todo eso, me parece que é buscar un argumento e creo que a propia Xunta Electoral tampouco lle dá moita importancia. Retiralo da página web, pois, me parece que tamén é unha medida absurda, porque a forza, o impacto, digamos, de imaxe foi no momento en que se produciu as primeiras páxinas dos periódicos, a televisión, e iso non o pode retirar a Xunta Electoral, non? Aquí a resolución esta da Xunta foi, digamos, así un pouco a medias, porque tampouco, o sea, simplemente obliga ou pide que se, non obliga a que se retire, dicta que se retire, pero tampouco sen máis. Tomas sen máis, que podían, pois, pero di que como unha especie de infracción ou algo á lei, dice, unha infracción é o mínimo. Claro, é que agora na lei electoral antes non había eso e a xente, pois, a actividade administrativa e política dos gobernos continuaba con total normalidade. Despois estableceuse que durante campaña por determinadas cuestións, inauguracións, sobre todo inauguracións. Había épocas, as inauguracións quedaban que se deixaban todas para a semana entre campaña e campaña. Claro, sí. E agora algunhas fanas a semana antes de que empece para non pillarse aí os dedos. E nese caso sempre recordo o caso aquí de Galuresa, que o túnel xusto despois de 4 ou 6 anos ou 10 anos para facer o túnel, xusto se inaugurou a semana antes ou 2 días antes de empezar a campaña. Foi casualidade, Luís. Foi casualidade. Hai sempre esas casualidades. Eu creo que é normal, por outra parte, que os gobernos en xeral queiran aproveitar as súas historias, a súa xestión para dala a coñecer días antes da campaña, ou incluso en campaña, non é normal. E tamén é normal que a oposición este vixiante. O que sí me parece a min neste caso é que o contrato con Pemex é unha grandísima noticia para Galicia. E isto creo que en campaña ou fora de campaña era o que tiña que prevalecer. Tantos postos de traballo, tantos miles de horas de traballo para a xente de Ferrol e para a xente de Vigo, nun sector que ademais estaba de capa caída e non tiña máis que as gradas baleiras de barcos, non? É unha grandísima noticia que supera con creces todo o que poidan dicir na campaña electoral. O que pasa é que eu creo que teñen que ter cuidado, porque sabendo que esta lei ao millor o Vigolo non podía ser o presidente da Xunta das rodas de prensa de decisións do goberno, porque é case o mesmo. Eso claro, eso sí. Claro, se decides unha cousa que ten moita repercusión social, primeiras fases... Pero, a ver, o contrato podíase facer igual, sin estar el diante, o sea, podíase firmar, e ao millor el estar noutro sitio, e ao millor, eu creo que ni siquiera o pensaron, en aquel momento ni siquiera se lle ocurriu, este é un acto de firma dun contrato importante, moi importante, entonces, como ele estuvo, que decías, todo o tempo, pero a mí me parece lógico que ele este. Ni siquiera pensaron que era a campaña, nin, bueno, sábese que isto favorece, está claro que favorece, pero... A quen lle reclaman carga de traballo e que lle busque a solución aos problemas? A Pemex
ou ao presidente da Xunta? Yo piden a Xunta. A quen lle van a manifestarse os de Navantia para que lles consiga carga de traballo? A Pemes ou a Navantia? Non van ao presidente da Xunta. Polo tanto, o lóxico é que se lle fago unha manifestación ao presidente para que me busque carga de traballo, cando consiga carga de traballo e firma o convenio, que este o presidente, porque entonces é unha cousa absurda. Hoxe me chamou moito a atención, non sei se o vosso periódico ou outro, que di que o alcalde de non sei onde lle di a Xunta que lle pague o alimento dos 30 cans que estiveron abandonados. Dice, bueno, o sea, que a Xunta tamén ten que pagar o alimento de 30 cans que quedaron abandonados nunha zona de Galicia. Dice, bueno, pero que a Xunta non é o que ten que facer todo. Ora, se lle exises, tamén terá dereito a presentarse nun acto como foi este, non? Ora, se lle foran a facer as manifestacións a outras institucións, pois serían esas outras. Pero é a Xunta que van ali, oiga, señor presidente, a quen persiguen cando vai ás inauguracións? É o señor presidente. Denos carga de traballo para a barrera. Claro, ao final... Pero eu insisto que teñen que ser cuidadosos con isto, porque o outro día tamén aquí en Santiago foron a unha gardería e, bueno, ao mellor non facía porque era para anunciar un acordo que salía no DOGA ou no boletín oficial, entonces tampouco era necesario ir ali para algo que tampouco, e era moito menos importante que entonces, bueno, eu creo que teñen que ser moi cuidadosos con este asunto, que no fondo é menor para min, é menor, pero bueno. Supoñemos que estarán negociando, non sabemos os detalles, pero imaginamos que sí, socialistas, populares e nacionalistas, os debates entre os candidatos entre os partidos con representación parlamentaria. Non estará Beiras, por se hai algún despistado por aí, pero si Feijóo, Pachi Vázquez e Jorquera, caras a caras serán 3. Bueno, non sei se antes falábamos, antes de empezar, que evidentemente ten moito interese Feijóo, Pachi Vázquez, Feijóo, Jorquera, pero tamén ten interese o debate entre Pachi Vázquez e Jorquera, non? Polo que poida traer, non? Eu penso que debe ser o que ten máis, digamos, máis morbo. Decir, que van a debater estas dúas persoas cando no fondo o que están intentando é gobernar xuntos, non? Que decir, bueno, pues, pero terán que confrontar programas, non? É o lóxico. Daí a expectativa que... A ver, como van a discutir? Pero será, eu estou desexando que se faga ese programa para ese debate. O máis interesante é que é algo novedoso. Claro. Que é novedoso porque nunca se viu. Nunca se viu. Bueno, aquí, por lo menos en España, eu non sei, noutros países que eu saiba non se dan. Bueno, de todas formas... Sempre se debate os dous que teñen máis posibilidades de... Ou senón, despois xa debates máis de formas, pero neste caso é que esos dous están sempre intentando gobernar xuntos. O que pasa é que antes, o que vai a ser ese debate vai ser entre os dous cal dos dous fai máis méritos ou critica máis a labor da Xunta. En vez de ser, estou convencido que vai ser eso. Por eso eu estou expectante a ver se o moderador ou moderadora que sea consigue que debatan entre eles, se non van a debatir contra alguén que non está ali, se non xa veredes. Falaremoslo ese. A ver, Pepe. O tic que teñen é ese. Claro, non saben facer outra cousa. Eu creo que teñen unha grandísima oportunidade, tanto un como o outro, de expoñer o seu programa e as súas ideas. É o que deben facer. A súa oferta electoral, non? Porque a fronteira, hai unha fronteira entre votantes do Bloque e do PSOE que non é nada definida, nada delimitada, que se interfieren, que hai xente que vai dun lado a outro, non? E probablemente moita xente, ou algunha xente, este expectante esperando a escoitalos, a ver como ofertan os seus programas, as súas alternativas para a gobernanza de Galicia e decidirse despois se votar a un ou outro. E non é o mismo presentarse no Parlamento ou nunha negociación para un futuro goberno entre os dous, se é que os galegos optan por esa vía, con 10 diputados que con 15, ou con 20, ou 27, ou 25. Entón, eu creo que teñen unha grandísima oportunidade, deben aproveitala, non? Independientemente de que coincido contigo, Luís, de que os dous van a intentar zumbarlle ao PP, é dicir, o enemigo común é o PP contra o que eles teñen que loitar se queren ter algunha esperanza de gobernar xuntos. Eu creo que o honrado sería que os dous nun debate expuxeran o programa de goberno conxunto. Nós vamos a facer isto. Eu vou a facer isto, o mellor, porque ao final a oferta é goberno conxunto.
é un goberno de coalición a oferta destes dous, e, por lo tanto, eso debía ser o que expoñeran ao público para convencelo que lles votase. Pero, Ojalá, verémolo, pero eu estou convencido. Valles, supoño que vai a sair o tema da banca pública, que propón o tema de Nova Galicia Banco. Claro, que hai moitas diferenzas, están aí. Aí hai diferencias entre os dous. Pois xa veremos como Jorquera expoñerá o seu programa e Pachi Vázquez saldrá pola tarjente, pero que non van a confrontar e como se fose Pachi dirá que a culpa é de Feijóo porque en 4 anos non montou a banca pública que require outro que sí, se e despois Pachi van a decir que Feijóo lo hizo moi mal, que non sei que, esa é a parte previsible tamén. Supoñemos que se poden pactar, supoñemos que pactarán, supoñemos, pero que o que di que non vai pactar con ninguén é Alberto Núñez Feijóo. Dicía onte, eu onte apuntaba Luís, porque falábamos aquí na mesa dese asunto, xa saben, dicía Luís que botaba en falta que o dixera con claridade, non? Que esas palabras chegaron onte e que facían falta, non? Que as dixera. Que pensades vos? Non haberá pacto con Mario Conde e se non ten escanos para gobernar, non gobernará. Me parece, por unha parte, lóxico. Creo que nestes momentos en Galicia a única forza que se presenta con garantías de algo, con unha forza compacta, con algo serio de ofrecer, é o Partido Popular, porque os outros non teñen, diríamos, unha especie de conglomerado. Por lo tanto, o Partido Popular, eu polo menos se estivese nesa situación, non falaría, nin daría a posibilidade de que pactar con Mario Conde, non? Porque o que estou desexando é que Mario Conde non saque escano. O malo é que os poucos votos que leve poden ser tamén do Partido Popular, ainda que haberá que pensar que algúns irán de outros lados, pero efectivamente a postura é dicir, todo que non sexa voto ao Partido Popular é voto a PSOE Bloque, porque se presenta como conglomerado. Por lo tanto, me parece que é unha postura lóxica de unha organización potente, non? Bueno, eu creo que, como decía o Torero, hai gente para todo, non? Entonces, que don Mario Conde veña agora como adalid da rexeneración democrática, cando ele estuvo imputado, condenado na cadea, e pagou o convenido, non? O convenido pola sociedade polos seus delitos, que veña agora en plan salvador da democracia deste país, bueno, parece unha burla, non? Indudablemente que vai a ter un auditorio, vai a ter xente que o vote, porque en tempos de crisis, calquer mesías que promete o paraíso, ou promete as utopías, sempre vai a ter un grupo de adeptos que o voten, non? Eu, neste sentido, creo que Feijóo, o presidente Feijóo, fixo ben en desmarcarse dunha vez de un personaxe como este, que creo que non pinta nada, ten todo o direito, pero non pinta nada ofertándonos a nós, ou non ten oferta que facernos a nós de cara á gobernanza galega, non? A ver, Luís, con brevidade, algunha cousa que... Sí, no, eu onte o decía que votaba en falta que o Partido Popular e Feijóo non o houvese dito antes con claridade, porque, como decía Arturo, probablemente el non consiga, necesita un 5%, claro, na provincia de Pontevedra, que é onde el pensa que pode conseguir algunha representación, algún escano. Claro, o 5% eu estou convencido que non o consigue, pero se consigue, digamos, un 2% e ese 2%, ou un 3%, e ese 2% e o resto do Partido Popular, ao mellor e fai perder un escano ao Partido Popular, porque entonces sí ten efectos. Entonces eu creo que debe quedar claro. Home, non creo que a Mario Conde tampouco lle axude moito a coincidencia da operación Pokémon, porque a xente rapidamente, isto é máis ou menos lo que... Eu creo que tamén neste aspecto, hasta eu xa sostiña que estuvo moi ben no momento en que aconteceu, porque axuda a clarificar determinadas cousas, non? Cando el se presentou aquí en Santiago, brevísimamente, no Pazo de Congresos, dixo el, hai mucha gente que me dice, tú te presentas porque quieres ser como ellos, como os outros políticos. E yo les digo, no, quiero que ellos sean como yo, como soy yo. O cual é demencial, non? É tremendo eso. Dicía que temos que falar de Cataluña, aí como se agardaba convocatoria adiantada de elección, serán o 25 de novembro, anunciaba hoxe o presidente da Generalitat, Artur Mas, na primeira xornada do debate de política xeral. Bueno, imagino que para vos non é ningunha sorpresa, non? Un pouco o esperado, digo, adianto electoral. A ver, Luís. Sí, víase vir, xa comentou estes días aquí, o comentábamos que
que se vía ver que realmente era o obxectivo último que pretendía Artur Mas, era estar en minoría, está nunha situación económica moi complicada Cataluña, donde necesita 5.000 millóns de euros xa para poder pagar os salarios. Mais o custo electoral. Bueno, sí, pero bueno, seguro que non, pero está ben. Entón necesitaba e é unha forma, é unha fuxida cara adiante, penso, aparte de que en Cataluña, pois, desde sempre, pois, hai un sentimento nacionalista, e o nacionalismo, pois, sempre decimos, o nacionalismo que quere un país propio, independiente, eso é o obxectivo de calquer nacionalista, de ser unha nación, é ser un Estado, eso é o seu obxectivo. Creo que escolle o peor momento pola situación económica para plantear eso, e despois o dixo o propio Pujol, é imposible. Bueno, eso non, na vida e ao largo dos séculos nada é imposible, pero teñen que cambiar moito as cousas, porque cambiar a Constitución, facer unha nova Constitución, é prácticamente, se non hai acordo entre PP e PSOE, non hai forma de cambiarla, non hai forma posible. E parece difícil que se chegue a ese acordo. Non, seguro que non vai haber, seguro que non, nin siquiera outros que plantea ahora o Partido Socialista. Eu creo que nin siquiera vai haber outros, que hai que cambiar a Constitución. É que a Constitución esta fíxose naquela época para evitar precisamente que despois de toda a historia que se cambiaban as constitucións cada poucos anos, precisamente os países, entre eles Convergencia e Unión, que afirmou ali, se fixo moi ríxida, casi imposible para que perdurara, non? Entonces, non hai, eu teño aquí o título, o artículo 168 que di o que hai que facer, pois hai que. Primeiro, teñen que aprobar as Cortes, o Senado e o Congreso por maioría reforzada, creo que é 2/3 ou 3/5. Despois, disolver as Cortes, convocar un referéndum, e despois... Pero iso tamén o sabe Mas, non? Sabe... Bueno, pero claro, por eso fala de transición hacia tal. Por eso creo que o obxectivo del é ganar estas eleccións con maioría absoluta. Eu creo que e despois pois xa se verá, non? A ver, Arturo e Pepe. Se consigue ganar con maioría absoluta, o único que vai a facer é estar con maioría absoluta diante de Madrid. Non vai a ter outro tipo de plantexamento. Pero gobernará máis cómodo. Bueno, pode gobernar máis cómodo, pero non vai a conseguir... Bueno, pode si ter maior frustración, pode ter maior frustración dentro dos nacionalistas, porque, aínda con maioría absoluta, non vai a conseguir ter un Estado propio, ninguna nación propia, non? Porque, como todo isto está fora de lugar, do tempo e da tendencia europea, todos estes temas dos nacionalismos, pois evidentemente van a estar frustrados con eleccións, sin eleccións, con maioría absoluta ou sin maioría absoluta. Non creo que unha maioría absoluta vayan ir a Madrid. Nos queremos levar a conseguir algo máis. A mí me dá a impresión de que non. Eu coincido co vosso análisis. Neste momento había que dicir aquelo da abuela, éramos pocos, non? E parió a la abuela. Porque temos unha crisis económica galopante, brutal. En Cataluña ten unha crisis económica agravada con respecto a outras autonomías. De feito, como apuntabas, Luís, necesita que rescaten para pagar as nóminas, e agora mesmo meteu a todo o Estado, a todo o país, nunha crisis política descomunal e nunha crisis institucional con ese órdago da independencia. Eu creo que o que quere é a maioría absoluta, pero emprendeu un camiño, soltou un monstro de Frankenstein, non? Ele pretendía o pacto fiscal, pero despois se le desbordou a cosa, desbordouse e a agora cousa. a ver como controla A ver eso. agora como controla isto, como volve este río ao cauce, non? Tendo en conta, ademais, que non conta con apoios de forzas cualificadas. Os empresarios parece que non están con el. A maioría silenciosa en Cataluña non é partidaria da independencia, querrá unha autonomía, pues, con todas as consecuencias, é máis fuerte, máis sólida, máis consolidada, pero non quere desvincularse en absoluto de España. Non é con isto que está conseguindo é unha desafección, botando a culpa e predicando ese discurso de que nos roubanos España, non? Cando España nin vilipendia nin rouba a Cataluña. Contra o pacto ou déficit fiscal que eles din que o teñen, hai un superávit comercial, que o teñen tamén en España, onde cobran o IVA ali do que venden aquí, non? Entón, bueno, creo que emprendeu un camiño que a ver a donde nos leva, a ver que retorno ten.
Bueno, pois nos temos que ir pechando o programa, quédanos algún tema enriba da mesa, mañá falaremos del, pero nada, avánzanos, Luís, algo que publique mañá el Correo, que poida ser de especial interese. Pois sí, empezando polo editorial, porque hoxe estaba o rei e o presidente do goberno en Nova York, en Nacións Unidas, e ali aproveitaron tamén para facer campaña da marca España, que precisamente o New York Times facía unha reportaxe, eu creo que pouco afortunada, porque de calquer país pode sacar fotos xente remexendo na basura, do propio Estados Unidos, supoño que do centro ali de Manhattan, si queres, podes... Hai máis pobres ali en proporción que aquí. Claro, por eso o titular do editorial de mañá del Correo vai no sentido ese, la España irreal de New York Times, o sea, español. Despois tamén, bueno, o tema de Pemex, do que falamos da xunta electoral, todas estas cousas. Fais unha reportaxe sobre Montepío, que busca inquilino, de momento temo, pero aí se conta quenes pasaron por ali, que estuvo Fraga, Touriño, Feijóo. Fraga moi pouco tempo, só foi ao final, prácticamente só iba a dormir, non? Os anteriores estuveron en Roxos, Laxe e Albor, nun xalé que non reunía moi boas condicións. Despois outra noticia que fala tamén que é importante, pero aquí non deu tempo, xa había tantas, Susana, que a Xunta descarta a incineradora de Ourixo e decide ampliar Sogama, tamén é unha noticia importante. Despois tamén a tarifa eléctrica que pode pechar a Alcoa, bueno, é moi importante para todo Galicia e sobre todo para a provincia de Lugo e a fábrica esta. España suma apoios contra o pacto pesqueiro con Mauritania, estamos en esa guerra que a Galicia lle afecta. Despois que en Ferrol, la ley de la calle se titula, vecinos de Ferrol logran aplazar 2 meses un desahucio, é un problema grave que se está reproducindo, máis nesta época de crisis, e aproveito para decir que nesa mesma páxina hai un artigo de opinión que firma Pepe Castro, o compañeiro José Castro, que titula Portugal la avanzadilla. Mañá o leeremos, mañá o leeremos logo no Correo. E estes son os temas así máis importantes para mañá. De algún deles falaremos mañá nesta mesa. Hoxe deixámoslo aquí. Moitísimas grazas a Pepe, Arturo, grazas por estar connosco como sempre. Luís, vémonos mañá. E a todos, vémonos tamén mañá, nova tertulia. Volvemos a analizar a actualidade aquí en Correo Televisión.